Pontevedra, Bueu, Marín, Poio e Sanxenxo son os concellos que a día de hoxe se abastecen do río Lérez. E esta mañá todos menos Sanxenxo acudiron á convocatoria do goberno pontevedrés para analizar de xeito conxunto a situación de seca. Poñer en común a enorme preocupación que temos pola situación do abastecemento e porque haxa que tomar dentro de un tempo algunha medida restrictiva e como podemos conxugar e coordinar as distintas accións desde as posibilidades de abastecemento que temos cada un dos concellos. Da Silva entregoulles o plan excepcional de actuacións ante situación de escaseza conxuntural de recursos hídricos. Ademais, acordaron manter reunións de carácter periódico para vixiar de preto a evolución do río. Ir vendo como, de forma coordinada, vamos tomando decisións sobre o sistema que permitan garantizar o abastecemento a poboación, que é o obxectivo que temos todos os concellos. A auga é un recurso escaso, cada vez estáse poñendo de manifesto que é un recurso máis escaso, que hai que tratar de forma eficaz e eficiente. No encontro tamén se analizaron as alternativas que teñen os municipios para abastecerse de auga, mentres que Pontevedra só pode facelo do río Lérez e do Pontillón do Castro, os restantes concellos teñen outras opcións, pero aseguran tamén están a padecer a seca. Nos notámoslo tamén nas captacións que temos ali, que basicamente o río Moura máis o de Samieira, onde está a ruta dos Muiños, e vese a baixada do caudal que é moi grande, non? Ademais, os 5 concellos están a tomar medidas para evitar o despilfarro de auga en usos non imprescindibles, algo que apuntan dende Marín debería facerse de xeito coordinado. Que os bandos deberían ser un pouco máis uniformes, de forma que un non proíba unha cousa, outro o recomende, outro non. Eu creo que temos que chegar a un consenso de, pues entre todos tomar unhas medidas que a poboación tamén lle chegue unha información de forma responsable, coordinada, e que non, pois aquí deixan, aquí non deixan, eso non pode ser. Sanxenxo foi o único concello que non atendeu o chamado de Pontevedra. Dende o goberno local declinaron asistir por falta de confianza. Critican que un día antes de convocar o encontro, Carme da Silva acusara o municipio de non querer pagar o custo da auga, algo que aseguran non é certo, máis aínda cando ata agora a xustiza non lles deu a razón. Creen que o Executivo pontevedrés só busca culpables e que afronta a situación da seca dende unha posición de superioridade.